Aguiño segue a reclamar 2 médicos a tempo completo. Tras unhas semanas nas que o centro de saúde da parroquia quedou sen ningún facultativo, agora ven de cubrirse unha das prazas, tendo que asumir a súa titular un exceso de traballo con máis de medio cento de pacientes diarios. Incorporouse unha e estuvo sin ningunha hora, están mandando unha 3 días, 4 horas. Pero o que están facendo é que a doutora, a que está, se sature e volva a coller unha baixa por depresión, porque non poden atender a tantos pacientes. Non sei se son 60, se 70 pacientes que teñen que atender diarios. Eso non poden ter cabeza para atender a tanta xente, nin tampouco dedicarlle o tempo que lle teñen que dedicar a cada paciente. E a nova que ven encontrase nunha situación desbordante, porque claro, ven un paciente crónico, ten que estar a mirar os historiales, ten que estar a mirar todo. Entonces, se ya de levar 10 minutos, como lle pode levar a un médico de cabeceira ou teu médico de familia, lévalle moito máis tempo. E iso tamén repercute, queiras que non, en todo, porque che pode dar unha medicación a cal ti ao mellor non podes tomar. Entonces, eso repercute en todo. Dende a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza manterán esta e o resto de convocatorias de mobilización semanais en toda a comarca, ata ser recibidos polo Conselleiro de Sanidade. Nós o que queremos é que nos reciban, e que nos digan o que hai ou o que non hai. Que nós non somos delincuentes ni somos ninguén, somos persoas afectadas pola sanidade, a cal queremos unha solución ás nosas doenzas, porque aquí hai moitas persoas maiores, dos cales dependen moito dos médicos de familia, que iso tamén repercute á hora de iren para urxencias e saturar urxencias, porque se tes un médico de familia que che está levando día a día, iso implica que non teñas que ir a urxencias, e de outra maneira colapsamos urxencias, e non se está dando conta do que están facendo. Entón, nós o que pedimos é, se o Conselleiro de Sanidade non sabe defender o seu traballo, que dimita. Tampouco onte na concentración de Santiago conseguiron ser recibidos por ningún representante da Consellería, polo que cursaron unha nova solicitude que se ven sumar ás numerosas peticións á reunión, ata agora sen resposta.